Marchei con Amos o Cri, un compañero de traballo co que levaba varios meses planificando a viaxe. Éramos 23 persoas, as que montamos unha camioneta, todos homes nun espazo pensado para moitos menos. E así transcorren 6 días, viaxando só durante a noite. O traxecto ata Orán foi moi duro, mas non sabíamos que o peor ainda estaba por chegar. Ali xuntámonos con outra xente que tamén quería pasar a Europa, persoas procedentes de todos os países: Malí, Costa de Marfil, Camerún, Guinea, Nigeria. Esa noite saían 4 pateiras, en cada unha delas iríamos amoreadas unhas 30 persoas. Foi unha travesía terrible. Cando ainda estábamos a medio kilómetro de terra, mandáramos abandonar a pateira. O resto de distancia tiñamos que percorrela nada. Todos protestamos, mesmo había xente que non sabía nadar, mais ao patrón tanto lle tiña. Ou nos botábamos ao mar ou levábamos de volta a Marrocos. Amos e Maseu botamos a nadar. Cando alcancei a costa con todas as forças esgotadas, nin sequera puiden toparme para coller folgos. Atravesei os campos fuxindo. Dunha das veces un coche parou a miña altura e del saiu unha muller. Chamábase Ana e pertencía a unha organización de apoio aos que chegábamos de África.